Óscar e Alba Guzmán son dous dos nomes destacados da narrativa actual galega, dous ourensáns que, ademais de compartir a súa paixón polas letras, tamén comparten ADN, pai e filla. Bueno, na casa eu coido que sempre animamos a ler, a ter unha cultura humanística a nosos fillos, que uns adquiren máis, outros adquiren menos, eso sempre foi o noso pretexto. Despois ela, pois, colleu o camiño da escritura porque lle gustaba máis, pero aínda así fixo teatro, tocaba o acordeón, fixo unha morea de cousas, aínda que acabou por ciencias, pero é un pouco eso que ti aportas dentro da casa, que despois a cada un ti sementas e despois a cada un rega a flor que quere. Eu empecé escribindo por motivación no instituto, porque sí que tiña esa habilidade de algún xeito e tiven ao lado persoas que souberon potencialo. Cando empecé a ir a certames, a verdade é que descubrín que era unha actividade que me gustaba moito porque atopaba outros rapaces, o sea, o máis guai de gañar era que había outros rapaces como a min que lles gustaba ler, que lles gustaba escribir, que tiñan historias que contar e que podíamos facer como unha pequena comunidade, non? Entón, seguía participando con esa motivación e o facelo dende tan nova, a verdade é que xa é algo que forma parte de min, como é a miña carreira ou como son as cousas que me gustan, e ata aquí. Para ele escribir é un acto natural, case unha válvula de escape, pero non foi ata hai uns anos que deu o salto ás librarías ca súa primeira novela, Os segredos de Teresa. Claro, eu teño que contar as miñas historias, un pouco o que lín e un pouco o que fun vivindo ao longo do tempo, non? Bueno, pois, ese momento de soltar cousas. Bueno, pois eu decido empezar a escribir un pouco por esta persoa que teño a miña esquerda, que é miña filla. Foi ela que digo o salto, non a escribir, sino a publicar a través de gañar uns certames de relatos, e gañou pois o primeiro premio de novela curta de Xuventude Crea, e foi ela que me dixe: papá, pero ti tamén, eu tamén digo o salto. Ele empezou a publicar con 51 anos, Alba fixo moito antes e desde entón non deixou de contar as súas historias, inda que as compatibiliza coa ciencia. Eu estudo Enxeñería Biomédica, é unha carreira científica e tecnolóxica que non ten moita humanidade polo medio, pero sempre pensei que era moi importante ser multidisciplinar e que ter unha vocación dunha rama non implica que non poidas facer cousas doutra. Eu escribo e pretendo ser escritora, pero tamén quero ser enxeñeira. A hora de enfrontarse ao folio en branco son moi distintos. Óscar máis metódico e organizado. Alba non é de rutinas, pero o que sí que fan é compartir o que escriben. Eu, cando teño unha idea, pois intento ter tempo para dedicarlle, que tamén é unha cousa moi complicada. Ás veces hai ideas, pero non hai tempo para facer a realidade, e no momento no que está eso construído, pois intento dedicarlle todo o tempo que podo a polo menos rematar de construir esa idea e despois xa co tempo ila perfilando, pero son unha persona moi caótica. Facemos un pouco de todo, somos un pouco editores un do outro. E críticos tamén. E críticos, agora menos, porque, bueno, está a rematar a carreira e, bueno, está moi centrada niso, pero houve un momento que moitísimo, que eu, ao principio, sobre todo, a nivel pois ortográfico, a nivel corrección sintáctica, porque claro, ela estaba nese momento que estaba estudando moitas cousas destas e que era moito... Ahora casi estou ao revés, casi lle gana. Pensa que cando empezamos, pois, o meu pai é galego falante, pero a gramática que ele estudou nada tiña que ver coa normativa que se aprobou despois no 2003 ou que cumplimentaba a RAC. Entón, ele escribiu os seus textos, pero eu tiña que corrixirlos moito ou explicarlle moitas cousas, e agora prácticamente a verdade é que dame a min 25 voltas, explícame a min as cousas. Ela vive infinitas vidas nos seus libros, ele está cumplindo un soño. Para min, a ver, sin que non teño propiamente unha formación neste eido, para min significa dúas cousas. Sempre digo que para min é unha débeda persoal que eu tiven comigo mesmo por unhas determinadas circunstancias, é un motivo de orgullo enorme, porque é como a cumprir un sono, non? Dicir, de repente, pois, teño 3 novelas, 2 nas principais editoriais de Galicia con 2 premios. Máis aló dos premios, sino esa significancia de
decir, canto me gustaría facer isto, co dicía de neno, e agora vexo e digo, teño feito, non? Iso é para min impresionante. Para min, en verdade, é simplemente que pasa un pouco o que pasa con ler, non? Que podes vivir todas as vidas que te imagines, podes construir todas as realidades que igual ti non vas vivir de primeiras, sempre digo que todo o que poida vivir da miña man fareino e todo o que non poida vivir escribireino, non? Entonces esa é un pouco pois a miña meta persoal, que non ten directamente que ver con ser escritora, porque non é o meu propósito profesional, pero si é algo que me fai feliz, que me fixo feliz dende que era nena e que non teño necesidade nin quero abandonar. Hoxe seguen conquistando a crítica e público. Nuns días serán os pregoeiros da Feira do Libro en Ourense.